coñecidos unha enquisa que fixo o Concello de Pontevedra nos institutos da cidade. Por iso está aquí con nos Ana Beturías, que é a Concelleira de Igualdade, está tamén Eva Mejuto, que é a coordinadora do Programa Municipal para a Diversidade Sexual e de Xénero, Quinta Maracota, que é a que ten toda a información da que vai falar máis deste asunto. E despois temos tamén a parte dos protagonistas de Sanquisa, que son do equipo de Igualdade do Valle Inclán, a profesora Elizabeth Oliveira e a alumna Vega Gala, que van a falar da súa experiencia desde ese centro, desde o Valle. Antes de que falemos... A mí me gustaría comenzar dicindo que este traballo, un traballo que ven xa de lonxe, que tomou a decisión e que impulsou a idea de facer estes inquéritos polos centros de ensino foi daquela concelleira de Igualdade, Carmen Fouces, e a nos parecíamos neste momento que era necesario retomar este tema. Era algo que nos precisábamos saber, porque calquera persoa que ocupa un cargo público e que ten responsabilidades públicas ten que saber a que se enfronta. Por iso, saber a percepción de primeira man nos centros de ensino das persoas que ali están e si consideraban que isto que eran entornos seguros ou non, cales eran os problemas cos que se atopaban tanto alumnado como profesorado en torno á diversidade, nos parece unha ferramenta imprescindible. Por iso